Bo día, están a escoitar Lufosoños, a radio da biblioteca do CEIP de Celeiro, máis coñecida como Bibliosoños, onde estamos emitindo o programa dedicado ao Día da Paz e Non Violencia. No equipo de realización estamos Ángela, Iker, Mateo, Daniel e quen lles fala, Carla. Temos que informar que o estudio da radio aínda sigue nas instalacións da nova biblioteca, porque seguimos en obras na aula onde se situará definitivamente o estudio da radio na biblio. O programa de hoxe é un especial sobre o Día da Paz e Non Violencia, que, como todas e todas sabedes, celebramos o 30 de xaneiro en recordo a Gandhi, un dos defensores da paz no mundo. O seu obxectivo é a educación en e para a tolerancia, a solidariedade, a concordia e o respecto aos dereitos humanos, a non violencia e a paz. Neste día, os colexios e centros convértense en instrumentos de paz e entendemento entre persoas de distinta formación, raza, cultura e relixión. No noso colexio son moitas as actividades que levamos a cabo nas aulas e que podedes ver a través do blog Bibliosoños. Tamén contamos e tocamos moitas cancións como as que imos escoitar neste programa especial: Akai Hana, Imagine, Que canten os nenos, Aleluya, La vida es bella. A biblioteca convocou un certame de poesía sobre a paz e a continuación escoitaremos moitos deses poemas. Abren este apartado ao alumnado de primeiro curso recitando Todos xuntos e seguen recitando o alumnado de segundo curso. Os nenos e nenas de primeiro de primaria vamos a presentar un poema só tres letras de Gloria Fuertes. Só tres letras nada máis. Só tres letras que para sempre aprenderás. Só. Imos recitar un poema de Celso Emilio Ferreiro para celebrar o Día da Paz. O poema titúlase Irmáns. Camiñan ao meu rente moitos homes, non os coñezo, sonme estraños. Pero ti, que te atopas alá lonxe, máis alá dos desertos e dos lagos. Máis alá das sabanas e das illas. Coma un irmán che falo. Sé tú a miña noite. Se choramos un sollozo o teu pranto. Se os nosos berros son iguais, como un irmán che falo. Aunque as nosas palabras sexan distintas, e ti negro e eu branco. Se temos semellantes as feridas, como un irmán che falo. Por enriba de todas as fronteiras, por enriba de muros e valados. Se os nosos sueños son iguais, como un irmán che falo. Común temos a patria, común a loita ambos. A miña man che dou, como un irmán che falo. A continuación, escoitaremos ao alumnado de terceiro, cuarto, quinto e sexto curso que participaron no certame de poesía sobre a paz. Día de la Paz. La blanca paloma nos quiere enseñar que un mundo sin guerra debemos alcanzar. Nos trae la alegría, la paz y el amor, y quiere que todos vivamos mejor. Poema Nelson Mandela. Se queres facer paz con teu inimigo, tes que traballar con el. Entón convértese no teu compañeiro. Poema David A. A pomba da paz chegou dende lonxe para rematar as guerras de onte, mañá e hoxe. Autora, Gloria Fuertes. Só tres letras. Só tres letras nada máis. Só tres letras que só tres letras para escribir paz. Poema anónimo. Poesía sobre a paz. A paz é amar, a paz é axudar, a paz é felicidade e todos podémola alcanzar. A paz non é insultar, a paz non é pegar, de todo iso témonos que olvidar. Poema creado por mí. Paz. La paz es para ti, para mí, para ellos. La paz es universal. Grandiosa, envolvente, la paz es una manera de vida, un corazón abierto, un espíritu libre. La paz es para ti. Poema creado por min. A paz. Que non existan guerras, nin mortes nin maltrato. Haxa paz no mundo, desfrutemos un anaco. A branca pomba quérenos ensinar que a paz no mundo pode reinar. Poema feito por min. Xuntos pola paz, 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 verba xeitosa, verba agarimosa, verba fermosa. Paz, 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 traballemos e esforcémonos por un mundo sen insultos e así poder vivir todos xuntos. Poema creado por min. Para que haya paz en las naciones, debe haber paz en las ciudades. Para que haya paz en las ciudades, debe haber paz en los vecinos. Para que haya paz entre los vecinos, debe haber paz en las casas. Para que haya paz en las casas, debe haber paz en los corazones. Para que haya paz en el mundo, debe de haber paz entre los vecinos. Para que haya paz entre los vecinos, debe de haber paz en las casas. Para que haya paz en las casas, debe de haber paz en los corazones. Receta para a paz. Unha pizca de amizade misturada con compañerismo. Un pouco de amor hacia os demais. Removemos todo con saber perdoar e engadímoslle un pouco de paciencia. Deixamos todo reposar nun lugar tranquilo e seguro que nos sae unha boa paz. Paz. Anónimo. A branca pomba quérenos ensinar que un mundo sen guerras debemos alcanzar. Tráenos a alegría, a paz e o amor, e quere que todos vivamos mellor. Outra vez a pomba. G. J. Torazes. Viña do olivar cun ramiño de olivo, a pomba da paz. Os nenos e a pomba sacan o peito pa cantar. Hoxe remata a guerra, mañá comeza a paz. Julio Alfredo, Nana do Medio. Cinco soldados levo de chocolate. O meu corazón late que late. Cómeos meu. Leonello, moi despaciño, come o capitán e o soldadiño. Durme soñando que o anxo da paz agarda. Deus non o quere, só sabrás historias da primavera. Non me preguntes que é trincheira, para ti sexa a terra solo pradera. Gloria Fuertes. Só tres letras, só tres letras nada máis. Só tres letras que para sempre aprenderás. Só tres letras para escribir paz. Gloria Fuertes. Só tres letras nada máis, para cantar paz, para facer paz. A P de pobo, a A de amar e a Z de desafina ou desagar. Poema creado por min, a paz do mundo. Todos somos iguais, todos podemos falar, todos temos respeto que nos dá a paz. A paz participa en todos, a paz sigue xunto a nós. A paz é o mellor e a paz hai que respetala. Poema creado por min. Todos xuntos, a paz é alegría, compartimento. Todos xuntos podemos conseguir a paz. A paz é unha cousa fermosa e agradable. Se uns nos axudamos a outros, todo é mellor, e así é como podemos ter unha paz. Cantarola dos nenos. Poema creado por Xosé Neira Vilas. Amiguiños todos, amiguiños xa, os nenos de aquí, os nenos de alá. Os nenos do mundo, todos a cantar, a unha mesma voz, collidos da man. Cantarola nosa de amor e de paz, leda cantarola, ledo rebuldar. Rolda de sonrisos, dende mar a mar, corazóns abertos, ollos de amigar. A paz é a nosa amiga, a paz é irreemplazable, a paz é a nosa amiga. Con ela o logramos todo, a paz soluciona os problemas, a paz é a harmonía da xente, a paz hace que a xente non faga guerras. Eu amo a paz. Os nenos e nenas de quinto e sexto curso imos recitar uns poemas para a paz. Que canten os nenos, que canten os nenos, que alcen a voz, que fagan o mundo escoitar, que unan as súas voces e cheguen ao sol. En eles está a verdade. Que canten os nenos, que vivan en paz. Feito por min, que haxa paz nas nosas vidas, vivamos en harmonía e tamén con alegría. Recreo sen acusación, recreo sen discusión, tratémonos con respeto e amor. A nosa pomba. A nosa pomba sae á mesma hora, cantando a melodía da paz soñadora. La paloma. En el jardín de la paz ha brotado la ilusión, se regó con esperanza y ha salido mucho amor. En la abra de este jardín no tiene oficio ni edad, solo basta el corazón para cuidar la paz. A blanca pomba quérenos ensinar que un mundo sen guerra debemos acadar. Tráenos a ledicia, a paz e o amor, e quere que todos vivamos mellor. Feito por min. No mundo hai moita inxusticia, por eso debe de haber máis ledicia. Se non hai este concepto, a min darame un ataque de morriña. A guerra debe de ser cancelada e por fin derrotada. Se cumplimos este desexo, a paz será aumentada. Na guerra óiense disparos, na paz somos hermanos. En la guerra se oyen disparos, en la paz somos hermanos. En la guerra los padres encierran a sus hijos y en la paz los hijos encierran a sus padres. Paz. No xardín da paz brotou a ilusión, regouse coa esperanza e saleu moito amor. Basta a paz maltratada, as trampas canallas, as malvadas lacras. Basta, basta a fatal labazada, as casas arrasadas, as falsas fazañas. Basta, basta as mans asañadas, as fadas malfadadas, as malas malandanzas. Basta, basta as amargas palabras, grazas ás palabras plantadas nas landas de paz. Paz, creado por min. Temos un mundo increíble ao que temos que axudar. Está un pouco dividido e necesita moita paz. Os nenos somos o futuro e tócanos traballar duro. Debemos reparar a terra, que está un pouco desfeita, e así poder dicir ben alto esa palabra de tres letras: paz. A paz triunfa, creado por min. A paz triunfa entre as casas da cidade, que che dan unha cousa que é irreemplazable. A paz ten unha mascota, unha paloma branca suave, branca como unha luz luminosa que che alumbra o día e a noite. Todos somos. iguales con las mismas cualidades, no importa raza, color o religión, lo que importa es que somos personas y tenemos corazón. Ojalá la gente dejara de pelear y juntos se unieran a amar y respetar como hago yo al rapear. E ata aquí o programa de hoxe que emitimos dende a nova biblioteca do cole. Bo día.